Moi boa tarde. Vou esperar un poquichiño a ver se vos conectades. O que vamos comentar hoxe é a primeira xornada da denuncia sudafricana ante a Corte Internacional de Xusticia. Se tendes algunha pregunta, podedes deixar a vosa pregunta nos comentarios. E en nada, pois empezo a comentar. Bueno, hoxe foi un día moi intenso. Hoxe era un día que todos os que levábamos seguindo o tema palestino e os que pedíamos que se invocara o artigo 9 da Convención sobre o Xenocidio, pois estábamos moi esperanzados porque sabíamos perfectamente que unha denuncia de calquer Estado frente á Corte Internacional de Xusticia era fundamental para un cambio de narrativa e para que se dera un golpe na mesa sobre o incumplimento sistemático do dereito internacional. A finales de decembro, Sudáfrica presentou unha denuncia, a denuncia sobre xenocidio, invocando o artigo 9 da Convención sobre o Xenocidio, que é unha convención de Nacións Unidas aprobada en 1948 e que foi posteriormente aprobada por outros países ao longo dos anos, ratificada por países ao longo dos anos. Hai dúas cortes en Nacións Unidas, unha é a Corte Internacional Penal e a outra é a Corte Internacional de Xusticia, que é o Tribunal Supremo de Nacións Unidas. A Corte Internacional Penal é onde se presentan todas as denuncias a modo individual ou de colectivos, pero xa máis nominalmente, e que se presentan as denuncias onde se teñen que transmitir, onde se teñen que executar as ordes de arresto internacional e donde se decide si unha ou outra persona, pois, ou un outro colectivo, pois se cometeron actos de guerra, crímenes de guerra, si se violaron as convencións de Xinebra. Esta Corte Internacional Penal, desgraciadamente, no caso palestino, estivo prácticamente desaparecida. É máis, o que o fiscal estaba baixo sospeita de non ser precisamente unha persona obxectiva e que estivera facendo o traballo que tiña que facer. De feito, hai unha riada de denuncias contra Israel e contra o goberno israelí por violacións sistemáticas de dereitos humanos, por violacións sistemáticas da Convención de Xenebra. Colectivos de letrados, asociacións de dereitos humanos, levan moito tempo detrás deste tema e o fiscal, o fiscal da Corte Penal Internacional, pois está que non se lle espera. A Corte Internacional de Xusticia, pola súa parte, é a corte que xulga aos estados. E é moi importante isto. É moi importante isto porque un solo estado, que foi Sudáfrica, que ten tanta experiencia na súa historia polo apartheid, é o que decide de forma completamente valente e entregada a denunciar, a invocar o artigo 9 da Convención sobre o Xenocidio. Con isto cambiou totalmente. Con isto que pasa? Con isto Sudáfrica leva a Israel á Corte Maior de Nacións Unidas. Israel, que sistemáticamente está violando as resolucións de Nacións Unidas, está obrigado, e así o foron fundamentando hoxe dende a parte sudafricana, está na obriga
de cumplimentar a Convención sobre Xenocidio que firmou precisamente, e mirade o que é a xusticia poética, por causa do Holocausto. A Convención de Xenocidio foi aprobada precisamente para evitar situacións como a que despois da Segunda Guerra Mundial pois se viron. E cando Sudáfrica presenta esta denuncia, moitos decían que non servía de nada. E si efectivamente sirve de algo. Por qué? Porque aínda que Estados Unidos non está adherido ao artigo 9 da Convención de Xenocidio, igual que outros moitos países, Israel sí está obrigado a cumplir non só o que non haxa xenocidio, sino prevenir que exista xenocidio. E aí está a clave de todo. A cuestión non era só decidir, ou neste caso, no día de hoxe, non era decidir se o goberno de Israel cometeu xenocidio, senón que incumpliu as súas obrigas como signatario da Convención de Xenocidio de evitar e prevenir accións, declaracións, actitudes que puideran levar a cometer xenocidio. O equipo sudafricano fixo unha exposición preciosa. De feito, empezou falando o embaixador Mandosela, fixo o que era a apertura, a presentación ante a corte, ante o tribunal. Posteriormente falou o ministro sudafricano Ronald Lamola. Adila Hassim explicou de forma maxistral os actos de xenocidio e de forma gráfica explicou cal era a situación de Gaza, cales eran a situación que estaba vivindo casi de famina o pobo de Gaza. As poucas imaxes gráficas que se utilizaron foron moi importantes porque explicaron moi ben non só que é Gaza, e aquí fundamentaron dende o primeiro momento esta letrada Adila Hassim fundamentou que Gaza é un territorio ocupado e que según as resolucións e según a Carta Magna de Nacións Unidas, Israel é forza ocupante e está incumplindo as súas obrigas como forza ocupante. Isto é importante por unha razón, e é porque en todo momento se nos está falando de que hai que respetar o dereito internacional, o dereito internacional humanitario, a Carta de Nacións Unidas, pero a Carta de Nacións Unidas recoñece que Israel é unha forza ocupante que como forza ocupante ten unhas obrigas. Primeiro, non ten dereito de defensa, tal e como se nos está dicindo, e iso está na Carta Magna de Dereitos Humanos e de Nacións Unidas, e por outra parte está incumplindo as súas obrigas de manter a calidade de vida, sustento, cuidado, pois do pobo que está ocupado. Nas primeiras expresións, nos primeiros argumentos que se deron, explicaron que este problema non empezou o 7 de outubro, explicaron que non só non empezou o 7 de outubro, senón que levaban 75 anos con este problema, con un problema gravísimo de ocupación, 56 anos de ocupación, 16 anos de bloqueo de Gaza, que ademais xa hai unha sentencia, xa hai unha resolución, é ilegal, igual que son os colonos en Cisjordania. Entón se fixo como unha lectura histórica e un relato histórico de como Israel foi incumplindo todas as súas obrigas, primeiro como forza ocupante e despois incumplindo todas as resolucións da ONU. Por lo tanto, está claro que
Israel en todo momento o que pretendeu é dañar a identidade, dañar o pobo de Palestina. A parte máis importante e a parte máis difícil de demostrar era a de intento de xenocidio, é dicir, ter intención de cometer xenocidio. E isto foi brillante, realmente a exposición que fixo Tembeca foi brillante por dúas razóns. Primeiro, porque no documento de 84 páxinas, se o vedes, hai unha lista completísima de todas as declaracións que estiveron facendo dende o propio Netanyahu os ministros todas as declaracións públicas que estiveron facendo, as arengas que se fixeron o exército, e non só eso, senón o resultado desas arengas en Gaza, no exército en Gaza. E esa foi un argumento moi potente porque demostrar que existe intención de dañar é moi difícil cando se está falando de xenocidio, pero que neste caso, como decían, é un xenocidio que estamos vendo todos os días e que está prácticamente televisado, que estamos vendo nos nosos teléfonos, e todas estas arengas e todas estas declaracións da parte israelí claramente tiveron o resultado na forma na que o exército interactúa e ve aos civiles en Gaza, porque a protección de civiles en ningún momento se levou a cabo como tal. Esta parte que defendeu Mr. Tembeca foi moi importante, e é moi importante. Esa intención de dañar, ese intento xenocida é fundamental e vai ser clave a hora de, como decía, de que o tribunal decida imponer medidas cautelares que, por certo, son completamente vinculantes. O sea, son vinculantes, son de obrigado cumprimento. Digo isto por algo que vou explicar máis adiante. O señor John Duggar, bueno, son todos veteranos letrados, magistrados, explicou a xurisdicción por que este caso aplicaba na Corte Internacional de Xusticia e por que non se iba a Corte Internacional Penal. Neste caso está claro que Israel non recoñece a Corte Internacional Penal, pero si a de Xusticia, porque está adherido á Convención de Xenocidio. O profesor Max Duplessis explicou os dereitos requeridos de protección e como sistemáticamente se incumpliron as decisións de axuda humanitaria, de axuda médica. E despois, para min, os máis importantes intervencións foron a da letrada e magistrada irlandesa, que explicou claramente por que era urxente e por que había un perigo de daño irreparable. Esta muller é unha persona que está inspirada no que pasou no Bloody Sunday en Irlanda do Norte. É unha persona que ten unha longuísima experiencia, sobre todo en dereitos humanos, e a súa intervención foi brutal. Foi brutal. En los comentarios, durante esta sesión, había letrados que decían, y comentaristas, que decían que era moi curioso que non se utilizaran estas imaxes sangrientas que todos estábamos vendo e que todos estamos vendo todos os días. E era moi interesante porque o seguinte, que foi o profesor Bocalou, e que explicou por que eran necesarias as medidas provisionales,
e as medidas cautelares, dixo que non era unha cuestión de falar, de enseñar imaxes gráficas sangrientas, senón unha cuestión de dereito, de cumplimento de dereito internacional. Esta intervención é tamén superinteresante e supernecesaria. Por que? Porque unha das... primeiro era o tema da autodefensa. Israel parece ser que vai querer presentar un vídeo do 7 de outubro, que vai presentarse, como suele presentarse sempre, como leva presentándose como víctima desde o 7 de outubro. Despois da presentación de hoxe, despois da sesión de hoxe, xa levan acusando dende hai tempo os sudafricanos de que son, digamos que o brazo legal de Hamás. En todo momento se denunciaron os actos de Hamás, pero este letrado, este maxistrado, veu a explicar por que Sudáfrica non denunciaba a Hamás no Tribunal Internacional de Xusticia, e é que a competencia do Tribunal Internacional de Xusticia é para estados, e Hamás non é un estado, e que se alguén ten denuncias contra Hamás, ten que presentalas ante o Tribunal Internacional Penal, cousa que ata o momento Israel non fixo. Non presentou ningunha denuncia ante o Tribunal Internacional Penal. O profesor Vaughan Lu explicou claramente que en ningún momento, e según o dereito internacional, había países que tampouco entendían que Hamás estivera incumplindo as normas internacionales. Entonces, que aí había un debate que tiña que dar outra corte. E, finalmente, o embaixador Mandonsela volveu outra vez a pechou o debate. Como vos decía, esta sesión non era tanto non é para decidir se Israel está cometendo actos xenocidas ou non, senón por unha cuestión de prevención do xenocidio e da urxencia. E o equipo de Sudáfrica, desde logo, explicou moi ben. O máis fundamental deste caso é que, debido á brutalidade do que estamos vendo, debido a que Israel actúa e leva actuando de xeito impune totalmente, o que estaba en xogo, e así o expresaron durante as súas exposicións, o que está en xogo é o sistema do dereito internacional a nivel mundial. Polo tanto, se esta Corte Internacional non fai cumplir o dereito internacional e o dereito internacional humanitario, o sistema por completo cae. Por lo tanto, este tema é un tema moi, moi importante, un tema complicado de explicar. Mañán se escoitará a parte israelí. E xa por último comentarvos varias cousas. Primeiro, quen apoia a Israel? Israel está apoiado neste caso, neste tema, na Corte Internacional de Xusticia, está apoiado por Alemania e está apoiado por Estados Unidos. Son os dous únicos países que saliron a favor de Israel. No caso de Sudáfrica, vimos como Malasia, Turquía, Namibia, a Liga Árabe, como lle chaman, vamos a ver, a Asociación de Países Islámicos, Cuba, Colombia, Venezuela,
Brasil, apoyaron a Sudáfrica e houbo declaracións incluso tamén do goberno de Bélxica dicindo que era necesario unirse e que iban a debatir ou que iban a tratar o que Bélxica se unira a este caso, o caso sudafricano. O máis triste de todo é ver como os países europeos calaron, como Irlanda, con casos tan graves como o tema norirlandés, e que tamén son conocedores do que é a ocupación, de como se vive unha ocupación brutal, con moita violencia, non foron quen de tomar unha decisión e presentarse ou mesmo sacar un comunicado apoiando a Sudáfrica. O señor Pedro Sánchez, 3/4 do mesmo. Fixeron declaracións conforme é insufrible o número de víctimas que está habendo en Gaza e o constante bombardeo e a suxerencia de que Israel ten que respetar o dereito internacional e o dereito internacional humanitario, pero tampouco fixeron ningún tipo de paso hasta agora para apoiar a Sudáfrica. Nun momento no que o que nos estamos xogando non é solo o dereito humanitario, nos estamos xogando a humanidade, nos estamos xogando o máis fundamental dos dereitos civiles, nos estamos xogando a humanidade, porque isto non era Sudáfrica contra Israel, era Israel contra o mundo, porque se creen impunes, se creen que poden facer o que lles dé a gana, que eles son o pobo elexido, e entonces iso é o sionismo. Unha cousa moi importante tamén que dixeron era que este caso non é un caso contra os xudeus, e de feito hai organizacións xudías que saliron a favor e que se manifestaron e sacaron comunicados apoiando a causa sudafricana. Non é unha cuestión antisemita, é unha cuestión antisionista, é unha cuestión brutal, porque é unha cuestión antisionista. E se a Corte Internacional de Xusticia non decide sacar, como en outros casos, pois se puxeron exemplos, non decide aprobar medidas cautelares, a Corte Internacional e o dereito internacional per se vai estar completamente xa afundido e non vai ter credibilidade. Comentaban varios xornalistas e conocedores do mundillo, da presión de outras guerras, non? De xente que estivo xa cubrindo outros conflictos, que non querían estar na pel dos 15 xuíces que conforman a Corte Internacional de Xusticia, porque estaban seguros de que iba a haber moitísimas presións, de que iban a intentar que se decantaran de un ou de outro xeito. De feito, Israel lanzou toda unha campaña diplomática de presión para que os países se declararan que esta iniciativa de Sudáfrica era absurda, e o único que o dixo foron os de Alemania e os de Alemania, Reino Unido e Estados Unidos. E son os únicos que están apoiando este tipo de propaganda sionista. E como se está cubrindo isto aquí? A mí me chamou a atención hoxe, en televisión española, fíxome moito chiste, non me fixo chiste, non? Pero me chamou moito, potentemente a atención, que a persoa que estaba facendo o reporte sobre dende a Haia decía que o que a Corte iba a decidir non tiña validez, porque era unha recomendación, unha opinión, iba a emitir unha opinión. Non. O que se trataba era de medidas cautelares. Cando se fala de medidas cautelares, son medidas
que son de obligado cumplimento e que son de obligado cumplimento non só para a parte afectada, sino para todos os países que están adheridos á Convención sobre Xenocidio. Polo tanto, esa Corte Internacional de Xusticia de emitir unhas cautelares, unhas medidas cautelares, estaría obligando a todos e cada un dos países que forman esa Convención de Xenocidio e que firmaron esa Convención de Xenocidio a tomar medidas inmediatas para evitar ou para forzar que Israel cumpla con esas órdenes cautelares. Por tanto, son completamente o que era o reporte, o que era a forma de decir, non só van a emitir opinión, non é que só emitan opinión. Emiten opinión, sí, pero obligan, coas cautelares obligan. Outra cousa é como se xestiona despois, como se executa despois en Nacións Unidas. Iso xa é outra historia. Pero os países que son firmantes da Convención sobre Xenocidio teñen a obriga de aplicar esas órdenes cautelares, esas medidas cautelares de forma inmediata e se é necesario presionar a Israel de todas as formas posibles. E iso é un pouco o resumo do que hoxe pasou na Corte Internacional de Xusticia. Esperemos que pronto teñamos unha resolución, esperemos que Sudáfrica gane este caso, desde logo Sudáfrica, polo menos a mí me representa, porque eu estaba desexando que alguén tivera a valentía de levantar a voz ante unha aberración humana como é a actitude sionista e como é o Estado de Israel, e o que estou segura é que isto o único que vai conseguir, ou que xa conseguiu, é que os millóns de persoas ao redor do mundo que saímos a protestar e que estamos constantemente denunciando os crímenes de guerra de Israel e defendendo o dereito de autodeterminación de Palestina, que ten dereito a autodeterminación e o reconocemento como Estado con todas as garantías, o que fixemos foi unir unha voz e se alguén veía a Israel como a víctima, eu penso que despois de todas estas semanas houbo moita xente que se lle caeu o velo e que saben perfectamente que Israel pode xogar o papel de víctima, pero de víctima ten pouco. Bueno, e mañán está a parte israelí, contareinos un poquinho cal é a estrategia deles. Nada máis. Boa noite.